Bueno, despois desta pequena pausa, reanudamos a xornada deste seminario, os favoritos do Trasno. Agora vamos a presentar unha mesa que lle puxemos como nome Arquivos da Mancomún. Estas combinacións de cada unha das que ibades a participar as fixemos un pouco de maneira intuitiva, tamén adaptándonos aos condicionantes que tiña cada persoa. E supoño que funcionan de maneira diversa e tamén esperemos que un pouco pois os ruidos naturais, non, que produzca cada unha dos diálogos a tres, que a veces tamén nos enriquecen, non? En todo caso, Horacio González, artista interdisciplinar, docente e investigador, Manuel Sendón, fotógrafo, docente e comisario, e Lara Barros, historiadora, investigadora especializada en sociedades rurais. Desde onte pola noite a moi última hora están disponibles as biografías de cada un de vos na web, así que podedes consultar máis información, enlaces e todo o que nos fostedes pasando de información, non? Esta mesa de arquivos do Mancomún creemos que a perspectiva ou o enfoque diferencial que poidan dar estas tres convidadas sobre a creación en mancomún de diferentes arquivos, non? Eses arquivos que xa non son íntimos, xa non son individuais, ni siquiera que están formatados ou en unha categoría que se pode asociar a unha agrupación concreta e tal, son máis arquivos xerados de maneira colectiva, arquivos participados. No caso de Horacio, convidamos por toda a súa experiencia, porque sabemos que el ten pensado moito todo isto que son os arquivos e el formou parte dunha experiencia que foi o Mapa Sonoro de Escoitar. Escoitar era un colectivo de activismo artístico sonoro, poderá definirlo el, non? Pero claro, el incluso cando lle fixemos o seu convite nos decía, bueno, convidadesme a falar dun arquivo tendo como referencia o Mapa Sonoro de Escoitar cando nós o autodestruímos, programamos a súa autodestrucción, non? Entón, isto é unha postura bastante antiarquivista e, bueno, eso tamén é interesante esa reflexión, non? No caso de en todo caso, lle demos liberdade para que enfocara a súa participación como quixera, non ten por que ser un relato sobre o que foi ese mapa sonoro de Escoitar o propio colectivo, que ademais está moi ben relatado na súa página web e todas as derivas, non? E tanto tecnolóxicas como institucionais do que foi esa experiencia, non? No caso de Manuel Sendón, tamén cunha experiencia moi dilatada, non? Como nos decía antes, tamén como activista cultural implicado en diferentes iniciativas, con proxectos de unha envergadura enorme relacionados coa fomento da fotografía artística no país, non? Pero tamén penso que nos vai a falar de imaxes creadas desde esa perspectiva de máis aló da autoría, non? Que digamos, non? O de quen é as persoas autorizadas para xerar elementos que son catalogados ou que son arquivados para construir un relato, non? Isto, esa ruptura da idea de que hai uns autores capacitados ou con dereito sobre unha propiedade está desactivada, non? Desactivada, porque hai a idea de que a propiedade é común, non? Isto tamén é o que nos axuda a enlazar co traballo de Lara Barros para construir tamén un arquivo múltiple de coñecementos e documentos que teñen que ver
con esa outra forma de propiedade que non é a propiedade privada, pero tampouco é a propiedade pública, digamos, estatal, non? Senón que son o tipo de propiedade en mancomún, non? Que ademais introduce un elemento que pensamos que é moi importante e que estaba tamén no mapa sonoro de escoitar, que a propiedade é do usufructuario, non? E por eso imaginamos que unha vez que xa deixaba de ter sentido o usufructo daquel mapa sonoro, pois deixou de ter sentido, por eso se autodestruído, non? Bueno, esa idea de quen é o usufructuario dun arquivo ou duns tipos de elementos, imaginamos que pode estar tamén de fondo nesa mesa. E xa, sen máis, damos paso por orde tamén que temos marcado, primeiro Horacio, logo Manuel Sendón e logo Lara Barros, se vos parece ben. Escoitaseme? Sí, perfecto. Vale. Bueno, a ver si dou ido rápido. Vale, vos vou ensinar unha folla. Vale, estes son como as pasei a boli para que se vexa algo das notas que fun tomando da anterior charla. Non quixen intervir porque, como despois eu teño a miña charla e a miña idea era precisamente escoitar un pouco o que decíades, tratar de seguir o fío da conversa e a contra que moitas dixeches anterior, pois tratar de traer respostas, non tanto respostas como certezas, sino un pouco entendendo as respostas como posibles derivas, non que dende a acción nos pode conducir o arquivo, non? Mas leo as palabras, hai 3 que son ausencias e o resto son palabras que apareceron, non? Morto, arquivo, maxia, tesouro, panorama institucional, arquivo cidadán, apertura, exceso, abandonar o edificio, representar a realidade, acontece, propiedade, teño aquí vosos con unha interrogación, legitimación, límite, ficar, memoria, Galicia, final, dispositivo, corte, estándares, interoperabilidade, que estas son as 3 palabras que non apareceron, e inteligencia artificial. Quizás eu, a veces, cando penso no arquivo, introduzco unha terceira pata, que sería unha pata moi actual. Están as persoas, están os obxectos aos que atende o arquivo, pero tamén está a informática, non? Os motores que normalmente van detrás dos arquivos, non? Como vedes, está bastante desordenado, non? E eu preparei unha especie de presentación en papel, logo vou cambiar a cámara, que en principio pretendía ser, casi cambio xa, a ver, pretendía ser como unha especie de deriva en torno máis ao concepto de arquivo que a experiencia concreta dun arquivo. E pretendía ser como unha especie de reflexión partindo un pouco dun extrañamiento, dun exercicio de extrañamento do propio proceso de proxecto de arquivo no que participei, tratar de analizalo sin falar especificamente dese arquivo, falando máis ben en xeral dos arquivos e como ese arquivo no que traballamos vai, digamos, facendo esas derivas ou dando resposta a algunhas preguntas que se fai dende que nace ata que desaparece, que creo que tamén o decía ahora Daniel na presentación, é un elemento moi interesante digamos, da miña participación nestas jornadas de arquivos, non? Que probablemente sexa non puiden mirar e revisar todo o mundo, pero un dos poucos arquivos que ten unha data de nacemento e unha data de desaparición, non? E casi poderíamos empezar aí a falar porque ao final o traballo de arquivo é un traballo que ten que ver da loita contra o tempo e a loita contra o tempo é unha loita irremisiblemente perdida, é dicir, é unha batalla que sabemos que vamos perder, non? Entón estamos nunha batalla contra un elemento que sabemos que sempre nos vai gañar
e hai que telo en conta como parte do propio proceso do arquivo, non? Despois falarei, se me dá tempo, porque claro, temos bastante pouco tempo e realmente se eu coller a deriva deste arquivo e empezar a falar, podría estar falando durante horas. Entón a miña idea é super caótico, era tratar de poñerlo todo nun debuxo e despois ir viaxando por ese debuxo en función de elementos e cuestións que apareceran. Vale. Casi vou falar un pouco do centro do debuxo, explicar por que o que di e que pretende, porque me permite sintetizar o meu pensamento sobre os arquivos, que efectivamente ao longo de todo este percorrido, non só a través do colectivo Escoitar, sino no meu traballo en relación a cuestións de institucionalidade, sí que traballei moito e reflexionei moito sobre o arquivo. Non? O meu papel no colectivo foi un labor fundamentalmente técnico, eu fun un dos que desenvolveu a ferramenta, e nese desenvolver a ferramenta tiven que estudar moito cuestións que teñen que ver cos estándares, coa interoperabilidade, con catalogación, con activística, con participación, con un montón de cousas que rodean toda a lógica e a temática dos arquivos. Entón eu dividín como este debuxo en 3 áreas, non? Unha que fala de contido, que está aquí abaixo, vale? No noso caso, o noso contido eran grabacións de campo, vale? Unha área que ten que ver coa participación, vale? Quen, non? Quen participa? E esa participación nos leva, digamos, a unha estructuración en 3 elementos básicos de participación que teñen que ver no caso do arquivo, co que é a recolección, o que é a selección, o que é a clasificación e o que é a valoración, non? Distintos tipos de arquivos e aí ás veces en Galicia tendemos a pensar que todos os arquivos institucionalizados negaron a participación, quizás porque vivimos nun panorama no que a cultura institucional é particularmente patolóxica e cando salimos fora e empezamos a ver a forma en que funcionan outros arquivos institucionais, ás veces se parece máis á forma en que os arquivos non institucionais ou cidadáns funcionamos aquí. Non? Eu creo que hai certa patoloxía institucional en Galicia, no contexto no que vivimos, que fai que funcionen de unha forma particularmente, entre comillas, institucional. Non? Eses 4 polos da participación pois se poden abrir ou pechar. Non? Podemos establecer arquivos nos que pois recolectan os cidadáns, pero hai unha serie de persoas expertas que seleccionan ou seleccionan os cidadáns e clasifican os expertos ou as expertas, e a última, digamos, polo, o menos participativo sería como a valoración, non? Un arquivo que publicamos en rede e permitimos a xente que diga me gusta, non me gusta, non? Que sería un pouco como... Eso ten que ver tamén con teorías da participación en escaleira. Eu creo que isto xa non se vai ver moito, vale, porque está todavía sen debuxar, como unha especie de traballo, pero que ten que ver con como para conseguir a participación hai que empezar por unha participación blanda, que sería un pouco esa idea de valorar, e pouco a pouco conseguir que a participación aumente, pasaríamos pois a idea de clasificar, taguear, etcétera, etcétera, e aí hasta... Ben. O terceiro polo ten que ver ca forma, vale? E realmente é a miña especialidade, digamos. Eu non son un artista sonoro, polo tanto, cando eu traballei en torno ao arquivo de Escoitar, traballaba máis neste polo que ten que ver ca forma do arquivo que no polo do sonoro, non? E entón, que forma lle damos a ese arquivo, non? E creo que son 3 polos moi interesantes, non? Como se participa, falamos de participación, e é moi importante, non? Participación ten que ver tamén con, falamos tamén de accesibilidade, non? E a accesibilidade é un termo que é perigoso, non? Eu sempre, cando falo de accesibilidade, comento unha anécdota que me pasou participando en Hipermuseos, en un congreso en Madrid, no que participaban directores de museos e se falaba un pouco de todas estas cuestións, como unha directora de museo de Brasil nos traía un libro sobre accesibilidade no museo e dixemos, jo, que guai, vamos a ver o que tal.
E cando falaba de accesibilidade falaba de, por suposto, de rampas e de portas grandes para que pasaran as sillas de rodas. Claro, para min esa accesibilidade é importante, pero cando eu penso en accesibilidade penso noutra cosa, non? Penso en presupostos abertos, en participación cidadá, en outra idea, digamos, un paso máis alá. Dou por sentado que, por suposto, un espacio público ten que ser accesible para a calquera persona con unha diversidade funcional, pero hai outro modelo, ademais, a maiores de accesible en moitos grados, non? Me parecía interesante ese choque, non? A veces de onde estamos, algúns, ou algunhas persoas, ou algúns colectivos, ou determinadas experiencias, onde están e onde poden estar outras, non? A nivel institucional. En canto á forma, pois a forma, xa o comentou Daniel, a nosa forma era un mapa sonoro, non? Básicamente en torno a unhas ideas que tamén están en gris, non sei se se verán moito, están por aquí, vale? Porque nós traballábamos en orixe en 4 polos tamén, que marcaban un pouco a idea do que pretendía traballar ou falar o arquivo no que estábamos traballando, que eran o son, por suposto, a identidade, a memoria e o lugar, non? Eses 4 polos, pois na reflexión de como debíamos darlle forma a un arquivo que falase de son, de identidade, de memoria e de lugar, deron lugar no seu momento pois a un mapa sonoro. Aquí hai unha deriva máis tecnolóxica de por qué, evidentemente o noso proxecto pois, xurde nun contexto de web 2.0 e iso condiciona, acaba de crearse Google Maps, aquí, vale? E entón, pois, evidentemente, toda, digamos, o contexto tecnolóxico que rodea o momento no que se crea o noso proxecto, pois influe en que tome unha determinada forma, vale? Non vou seguir un pouco este percorrido, vale? Me interesa, polo que falamos, unha pequena área que teño aquí de viaxe que pon paleolítico e que pon neolítico, vale? A min en termos de teoría sobre o arquivo, sobre o que está sucedendo ao arquivo, me interesa que a sensación que teño é que na actualidade vivimos en unha etapa post-arquivística. É dicir, que os proxectos de arquivo tradicionais como tal son proxectos de unha etapa anterior e os proxectos que veñen teñen que ser proxectos post-arquivísticos. En que sentido sitúo esta idea do paleolítico e do neolítico? O que nos sucede en escoitar, polo noso divagar no proxecto, é que nos comezamos pois facendo un proxecto de recolleita, no que hai unha serie de persoas que recollen sons e os suben á rede. Neste caso, é un proxecto aberto no que calquera persoa pode recoller sons e subilos, calquera persoa pode clasificalos, etc. etc. É dicir, que en termos de participación, do que falábamos antes do polo da participación, é un proxecto totalmente aberto, vale? Totalmente aberto. Pero o que me interesa non é tanto a cuestión participativa como o feito de que, ao final, un elemento dun arquivo, o arquivo, en certo modo, representa a realidade. É dicir, extraemos algo da realidade, o situamos nun contedor e, de alguna maneira, eso que está no arquivo deixa de ser parte da realidade. No caso das grabacións de son, é como moi evidente esa tensión entre, porque ao mellor un arquivo que recolle obxectos da propia realidade como tal non o reproduce, é menos evidente, pero no caso da natureza do son, non ten os sons orixinais, sino que fai unha grabación, e no propio feito de gravar o son xa é unha reproducción dunha realidade que ten un sesgo. O micro pode captar determinadas cousas ou non, e a persoa que grava pode colocar o micro nun sitio ou nun determinado momento, facendo ese corte un pouco do que falaba tamén Carmen, non? Calquera proceso de selección ou de narración non deixa de ser un corte, un determinado fío dos múltiples que podería haber, non? A mí o que me interesa é que ese proceso que ten que ver con extraer da realidade e arquivar, a partir de determinado momento tecnolóxico se invirte. Vale. O que sucede, eu sempre cando falo un pouco de un dos proxectos do colectivo que se chamaba Notours, fago un percorrido que vai dende o Walkman no ano 79 hasta, digamos, o teléfono Android no ano 2008, me parece.
Vale. O Goldman é moi interesante na historia do son porque é o primeiro momento no que o son nos pode acompañar. É o primeiro momento nos que nós podemos decidir a música que rodea a nosa experiencia vital de cada día, cando vamos no transporte público ao traballo, cando estamos sentados no parque mirando, podemos poñerlle unha banda sonora a nosa vida e a escollemos nós, e esa nos acompaña, non? Dende o punto de vista de toda a teoría do son é moi importante o Goldman porque cambia a percepción do son, non? E empezan a introducirse conceptos como a esquizofonía, non? A posibilidade de escoitar un son que non corresponde ao lugar no que estamos e todas esas relacións que teñen que ver coa diferencia de ese son que é grabado, que está reproducido por un dispositivo, pero que a vez está insertado de novo na realidade. O que sucede neste tránsito non é que chega un momento que os teléfonos móviles posibilitan a través do satélite, vamos a ver que se vexa, a través dos satélites, o que posibilitan é localizar un dispositivo móvil, saber onde está e lanzar arquivos media. Vale. Na realidade, o que temos é todo o que ten que ver ca realidade aumentada e, sobre todo, máis que a realidade aumentada, que a mí é un término que poño bastante en dúbida, é o que chamamos realidade superposta, é dicir, ou superimposta. Nós podemos camiñar con un dispositivo móvil e, en función das coordenadas GPS, recibir, ver, experimentar arquivos sonoros, arquivos visuais, textos, é dicir, que poderíamos de alguna maneira, en lugar de vincular eses elementos que eran constitutivos de arquivos, eses medios, eses documentos que eran constitutivos de arquivo, revinculalos outra vez técnicamente á realidade. De modo que, ao mellor, ese diario que temos almacenado en unha caixa o temos vinculado a un determinado lugar, a un determinado banco nun parque no que unha determinada experiencia dese libro aconteceu, non? Entón, o acceso a ese diario podría ser única e exclusivamente para aquela persona que chega co seu dispositivo a ese lugar, non? A esa, digamos, nova esfera de medios e de datos, non? Esa especie de mediasfera que nos rodea, porque temos a capacidade técnica de relocalizar todos os medios, archivos, grabacións, vídeos, en unha ubicación geográfica, o que nos dá é unha ferramenta, digamos, oposta a esa ferramenta original que era a recolleita, que é como a semente, non? Ahora podemos sementar a realidade con, digamos, todo ese traballo de arquivo, que foi un pouco o que lle sucedeu a escoitar no proxecto Noturs. Empezamos traballando dende a realidade cara ao mapa para acabar traballando dende o mapa cara á realidade e empezar a facer traballos compositivos con elementos grabados que se volcaban de novo na realidade. A este período, digamos, eu lle chamo neolítico, por esa idea de pasar da recolección á semente, non? E no tema do arquivo creo que é moi interesante toda esa posibilidade que teñen e que ademais é para as institucións, tanto museísticas como arqueísticas, de alguna maneira, que salía na palabra, non? De abandonar o edificio. Me pareceu moi interesante, non? Esa idea de abandonar o edificio, esta liña de posibilidade de xeolocalizar efectivamente datos sobre a realidade, abre como unha especie de nova capa ou liña ou deriva de traballo en torno ao arquivo, que viña sendo, en principio, esa idea máis oscura, non, de guardar na cova e que agora ten que ver máis con dar saída, non? Como sale, non? Creo que tamén saliu un pouco durante tanto a conversa como as presentacións, non? E como lle damos salida a todo isto que temos, non? Eso liga moito con dous elementos que teño, a ver se os atopo, vale, ben, que teñen que ver co tempo, a ver si, vale, e me parecen importantes, vale, que teñen que ver na deriva que fixen entre o contido que arquivamos e como arquivamos, hai como dous espazos de traballo, vale, un primeiro espazo, a ver se o logro centrar, vale, fala sobre o arquivo, está aquí, vale, e fala sobre a importancia que se lle dá no propio traballo de arquivismo ao propia
obxecto, non? Entón, aquí digo que os arquivos poden ser, por un lado, pois, almacenamento de rexistros sonoros. No noso caso, nós podíamos ter optado por ser un almacén de rexistros sonoros, non? E darlle importancia a ese almacén, non? E cando fago esta deriva, pois me pregunto moitas cousas, non? Porque cando falamos dun arquivo, onde está o, entre comillas, valor? E non falamos de valor económico, sino, digamos, de potencia. Onde está a potencia do arquivo? Está nos grabacións individuais, nos elementos individuais que constitúen o arquivo, ou máis ben está, e é un pouco esta progresión que teño aquí, vale, ou máis ben está nas entradas. E por que fago diferencia entre as grabacións e as entradas? Era un pouco como decíades dos diarios, non? Unha cousa é o obxecto, o diario en sí mesmo, e outra cousa é todos os metadatos que acompañan a ese diario. Pois podría ser a clave que permite leelo, non? Donde está o valor, ou onde está a potencia? No propio diario, ou todo aquela capa de metadatos de lecturas que lle damos ou relecturas que lle damos a ese arquivo, ou a propia contextualización de cando é, de cando foi, quen o fixo, onde se recolectou, en que condicións, como podemos leelo, en que idioma está, que sucedía a persona que escribiu ese diario nese momento, non? Eso é o que eu chamo a entrada, non? Todos os metadatos que acompañan no caso do arquivo, está aí a potencia. E a seguinte sería un pouco como saltar e dicir, bueno, o mellor a potencia do acceso que saliu está no acceso, non está tanto en que en un obxecto concreto ni nos metadatos, sino en posibilitar o acceso a todos esos elementos, non? E todas as potencias que xenera que outras persoas, outras vivencias, dende outros lugares se poda ter acceso a ese ítem, non? E eu saltaba acceso á propia catalogación, non? As ferramentas, digamos, que nos permiten interpretar, pero non tanto a ferramenta en concreta, sino en como nós podemos crear un marco infraestructural que dá pé a que, por exemplo, pois a xente poda enviar arquivos a un lugar, se clasifiquen, a que haxa uns criterios de clasificación, de interpretación de eso que chega, non? O que chamaría catalogación. E de golpe saltaba como ao contexto, non? Ao valor simbólico. Si chega un momento que o propio arquivo como conxunto, que o falachedes tamén, ten un valor máis alá das achegas particulares. Vale? Isto ten que ver un pouco coa historia de escoitar, porque no seu proceso de desaparición o noso propósito non era desaparecer, sino que era convertirnos nun clúster, e nesta idea de entender que o mellor non importante non é nin as grabacións, nin as entradas, nin o acceso, nin sequera a catalogación, sino o propio contexto, entendíamos que o mellor abrir a ferramenta para convertirlo nun clúster de proxectos en vez de nun arquivo, pois era unha das vías de posibilitación do propio proxecto, non? Entón, moitas das derivas que están no debuxo, pois empezan nunha esquina, acaban noutra e conectan unhas ideas con outras, vale? E aquí, para ir rematando e non liarme, non sei como vou de tempo, Dani. Estás sin micro, Dani. Dani, o micro. Vas, nada, xa sigo rápido. Vale, vou ir un pouco a dúas derivas, vale? Que acaban no mesmo sitio, vale? Se queredes empezo, non sei se verá nada, porque isto está sin pasar. Temos aquí un RIP, vale? E temos unha guadaña, unha morte, vale? E un pouco, unha das razóns polas que desaparece o noso arquivo é meramente técnica, ten que ver ca forma. Vale, en 2005 nace Google Maps, o noso proxecto comeza a xestarse, pois, se Google Maps nace en xuño de 2005, o noso proxecto comeza a xestarse en outono, novembro dese mesmo ano, vale? E nace en 2006, vale? Que sucede? Pois 2013 Google deixa de dar soporte a versión de Google Maps que tiña o noso proxecto, o que quería decir que a partir dese momento calquera modificación que fixeran nos mapas de Google podía facer que o noso proxecto deixase de funcionar, como así foi. De modo que ao longo dos seguintes anos, hasta 2016, que desaparece o proxecto, o mapa comeza a funcionar cada vez peor. Pois xa non se ven os iconos, falla, deixa de funcionar, non? Isto é un pouco
neste percorrido que eu fixen, no que vou falando a distintas versións do mapa, impele como a unha creación dunha terceira versión que sería un pouco como obxectivo pois aquel clúster que eu vos ensinaba, non? A nosa idea era que a terceira versión do proxecto fora un clúster. Vale. Aí topamos teño aquí a financiación da cultura galega, co icono do Consello da Cultura Galega, coa dificultade de financiación. Basicamente o proxecto non consigue ningunha clase de financiación para convertirse nun clúster de proxectos e entón queda como unha especie de impasse de decir, bueno, pois si tiñamos dous camiños, non? A ver si logo atopar si un camiño era pois esa transformación do proxecto nun clúster, pois nos quedaba outro camiño que pois era a Santa Compaña, non? E por qué? Vale, o por qué en realidad está nesta parte do mapa, vale. Nesta parte do mapa, vamos a ver se o logro poñer, vale, nesta mapa ven algo que é moi importante, que ten que ver co contido, con cales son os contidos que escoitar se preocupou, e que é outro lado do contido. Un era a importancia do son da grabación, do archivo. E para nós a importancia, e iso é moi importante, viña, e está aquí, vale, na sinalización do fenómeno sonoro. O noso proxecto, digamos que o que aposta non é tanto polo arquivo como resultado, sino como arquivo como proceso. É dicir, o feito de gravar sonidos sinala a importancia do fenómeno sonoro. A nosa importancia, e ten que ver tamén coa calidade, con determinadas cuestións ou mitos que teñen que ver coa calidade, non hai un dito que di garbage in, garbage out, que pretende decir que naqueles, digamos, formatos de participación aberta na que todo pode entrar, pois o resultado vai ser bastante unha caca, non? Eu creo que é un mito, non? E asocia esa idea das expertas coa calidade e das usuarias coa cantidade, non? Si queremos moita cantidade, entón utilizamos as usuarias, si queremos moita calidade, entón usamos as expertas. A mí me parece un mito, pero me parece que é algo que hai que ter en conta en teoría de arquivo, vale? E nos, precisamente non nos interesaba a calidade, porque o que nos interesaba era sinalar, chamar a atención. Esta é unha imaxe do macrófono, desa idea de sacar un micro xigante á rúa e poñernos a gravar algo. Evidentemente a grabación que sale cando un vai a gravar un paisaxe con un micrófono así, pois non é a ideal, porque todo o mundo está mirando, empezan a salir sonidos de cámara de foto, de flash, de xente preguntando pero que rayo fan eses co micrófono. É dicir, que realmente o que se trata é un pouco de sinalar a importancia do fenómeno sonoro, non? E en relación ao fenómeno sonoro hai unha serie de elementos que o caracterizan, non? Pois, en primeiro lugar, que é efímero, que é intangible, vale? Que é fugaz, que é incontrolable. Decía unha experta nunhas charlas que organizamos no CEGAC que o sonido era como unha especie de lanza que nos atravesa e nos transforma. Non. Entón, o que propónse escoitar cando pecha o arquivo, e eu creo que o podo deixar aquí, vale, é recuperar a natureza do son nese sentido de acontecemento, vale? Recuperar a natureza do son convertendo as grabacións en acontecemento. Que diferencia a unha grabación de un son? Un son é unha experiencia que temos en determinado momento que comeza e acaba, e o único que queda dese son é a nosa memoria dese son. Entón, como podíamos nós volver a convertir todo o arquivo que eran grabacións de novo en acontecementos? Pois a proposta era moi sinxela, dar pé a que as usuarias volveran a escoitar cada unha das grabacións e nese feito de escoita borralas unha a unha. De modo que cada usuaria que escoitara a grabación sería a última persoa que escoitaría dita grabación e tras o feito de escoita desaparecería. Esa escoita, de alguna maneira, se volvía a transformar nun acontecemento. Non? Aquí nunha autocita, poño in girum imus nocte, et consumimur igni. Damos voltas pola noite e nos consumimos no fuego. Isto é unha cita a un traballo de escoitar que tiña que ver sobre os palíndromos que fixemos precisamente ca plataforma no Tours e que é un pouco o peche da miña primeira intervención con esa idea de retomar os finais, non? As decadencias, as desaparicións, a autodesaparición, que creo que tamén é un polo moi interesante a hora de traballar en torno ao traballo
do arquivo, non? Que todo este digitalizado non é un garante absoluto de que non vai a desaparecer. Eu creo que ese é un mito da digitalización, non? E se falamos de garantes, xa poderíamos empezar a falar un montón de estrategias que despois as podemos comentar, pero a idea da desaparición eu creo que é algo que é unha tensión interna do propio arquivo, non? Arquivamos para que as cousas non desaparezcan sabendo que en algún momento van desaparecer. Ben, moitas gracias, Horacio, por este despregue ademais creativo e dibuxístico e por todo ese relato. Imos seguir rapidamente a darlle paso a Manuel Sendón para que non se nos quede a mañá sin tempo para debatir. Manuel, cando veis. Activa o micro. Creo que tes... Tens que activar... Aí está. Estoy intentando... compartir pantalla. No sí, xa está. Tes compartida a pantalla. Estamos vendo... He compartido a pantalla, correcto. Sí, sí. Tengo que pechar isto aquí. Aí non empezo. Bueno, eu non son ni un arquitecto, ni un antropólogo, ni un arquivista, ¿no? Es decir, por seguir con la denominación de Carmen, non son unha voz de ningún destes campos. Simplemente son unha persona que vive neste territorio, neste país, e que expresa a través da fotografía e ás veces a través da palabra o que pensa e o que sinte. E a hora de facelo a través de fotografía, o arquivo está moi presente sempre no que eu fago. Está moi presente non só no sentido de que configure un arquivo de imaxes fotográficas a partir das cuales eu despois extraio unas cuantas para xenerar a proposta miña, non? Sino que tamén está moi presente o concepto de arquivo na forma en que eu configuro esa proposta, non? Como se verá máis adiante. Outro día iba paseando polo Monte Obixeador, aquí en Vigo, e lembrei que este sábado tiña que participar, o este vernes, perdón, tiña que participar neste coloquio. Entón, ocurriuseme sacar esta fotografía que normalmente aparecería reproducida nos medios como feísmo, non? A mí, por outro lado, me parece unha composición pois moi armónica, incluso moi bonita, diría eu, non? No mesmo Monte Vixiador, pois o sábado pasado, había este outro, pois dirían que non lles gustaba e tal, pero nunca se lles ocurriría denominarlo feísmo, porque, bueno, é un produto que foi realizado para ser vendido e configurar unha valla, mentras que en el caso contrario, en la anterior, había un reciclase de un elemento que non fora fabricado e que, por lo tanto, non fora vendido para eso. No mismo monte me topei con isto, que obviamente non se pode meter no mesmo saco que a primeira foto, pois non sei, de que isto pudo ser un gamberro que o colocou aí, pode ser unha persona que mal entendeu a Duchamp, bueno, en calquera caso me falta contexto para saber que pinta eso aí, non? Pero, bueno, nas diferentes obras que vou poñer agora, ou proxectos, vai estar sempre presente a obra realizada, bueno, as produciones, porque non serían obra en sentido que se suele entender, realizadas por xente que non pertenece ao mundo da arte en absoluto, pero que, sin embargo, eu creo que ten unha gran creatividade, non? Como é o caso dos pantallos. E, bueno, en este caso concreto, eu non uso un arquivo a diferencia dos demais, sino que o que fago é configurar un arquivo. Pero, bueno, ese arquivo, como decía, se configura en base a elementos producidos fora do que é o campo da arte. Os espantallos, bueno, pois son o produto dun reciclase no cual se van a introducir pois, diferentes elementos que perderon o uso dentro da sociedade labrega. Bueno, usualmente isto tamén se denomina feísmo, pero claro, aquí hai que facer, o fago é unha reflexión, non? Cando nos vemos, como vin eu en Xenebra, en un parque, unha lata reciclada, pendurada dun árbol para recoller as cabichas, digamos que avanzada esta sociedade, como recicla, ¿no? Sin embargo, aquí en Galicia, cando vemos pues, un tambor de lavadora convertido en un macetero, decimos feísmo, ¿no? Bueno, neste caso concreto, hai que facer referencia a que a sociedade labrega sempre foi moi recicladora, a galega, pero non solamente a galega. Os xornais, cando eran escasos,
se usaban despois como papeles para envolver, ou se usaban incluso como papel higiénico, ¿no? Na miña aldea había unha fábrica de conservas, entón as latas grandes de conservas acabábanse usando como potas ou incluso como penicos, ¿no? Hoxe, este campo do reciclaxe estendeuse pois a factores moi distintos, como poden ser, bueno, pues as lavadoras, como poden ser os somiers, como poden ser os CDs, como poden ser as cintas de magnetofón, ou como poden ser os propios buzos que se usaron no propio Prestige. Son fotografías tomadas na Costa da Morte e, como podemos ver, pois estes buzos acabaron reciclándose de miles de formas. O uso de bañeiras como abrevadeiros non é unha cosa específica de Galicia. Eu tamén teño os visto en Francia. Sin embargo, en Francia creo que hai un respeto polo territorio moi diferente do que hai en Galicia. En definitiva, o respeto polo territorio non se pode medir por bañeiras. A sociedade industrial caracterízase, o que caracterizouse fundamentalmente polo consumismo, non? Onde o reciclaxe pues, se consideraba como unha cosa fora de sentido. É dicir, aquí estamos mirando como se considera como el feísmo, ¿no? Pero bueno, las sociedades industriales más avanzadas chega un momento que entran en un calexón sin saída. Entonces, os propios ciudadanos empezan a reivindicar posicionamentos ecologistas, posicionamentos recicladores, e, bueno, pues los gobernos, los partidos políticos, unas veces porque creen eso, outras veces simplemente por oportunismo, acaban introducindo propostas recicladoras nos seus programas, que despois levan en maior ou menor medida cando gobernan á práctica, non? Pois ben, este aspecto reciclador aparece, como decía antes, claramente en estas sociedades campesiñas. Por lo tanto, en vez de verlo como un aspecto de atraso, en definitiva, deberíamos de verlo como un aspecto precisamente de todo lo contrario, como un aspecto que hoxe ten un valor moi particular, ¿no? Ten un valor moi contemporáneo, ¿no? Bien, a arte contemporánea caracterizouse porque se descontextualizaban obxetos para darlle novos significados, ¿no? Ao mesmo tempo que cuestionaban o concepto tradicional de artista, o propio concepto que tiña a modernidade, ¿no? Pois ben, todas estas personas que fan estos espantallos non pertenecen ao campo de arte, por suposto, ¿no? Pero, sin embargo, cando observamos devagar os diferentes espantallos, vemos como a parte da funcionalidade hai unha preocupación estética. Podríase falar dunha preocupación estética inconsciente, pero haina, non? E, de feito, cando vemos os espantallos de unha mesma persona, como poden ser estes dous, vemos que teñen pues, unas certas características en común dentro deles e que os diferencian en certa medida do que poden ser os outros espantallos. Ou en estes outros casos, de Elvira García, que podemos ver que tamén teñen unas características pois moi semellantes uns de outros, non? Ou neste outro caso, de José Romar, bueno, o concepto de arquivo tamén está aquí, en ir seguindo como un espantallo que está perto da miña casa, na Sardiñeiro, pois vai evolucionando ao longo dos anos. Ao longo que van pasando a temporada, bueno, pois os espantallos, como calquera obxecto, como calquera ser vivo, pois tamén se vai degradando a medida que vai pasando o tempo, non? Entón, a mí, pues, isto é unha cosa que me resulta interesante, incluso, pues, pode ser metafórico, ¿no? O espantallo que se cae, pero volve a erguerse. E, bueno, pues, o final de algún dos espantallos, pues, es non solamente como das personas, sino a mellor como o futuro que parece preverse do campo galego, como sigamos na mesma línea na que estamos agora. Bueno, pois, isto fíxome que cando publiquei o libro Espantallos, debaixo de cada espantallo, colocara como se fora unha obra de arte, o título, a data, a técnica mixta, e, ao mesmo tempo, abaixo, si coñecía o nome da persona que o fixo. Deste xeito, o que pretendía era reivindicar un pouco a creatividade que tiñan todas estas personas ao facer os espantallos.
Con este traballo o que pretendo, en definitiva, es poñer de manifesto esta actitude creativa e, por outro lado, cuestionar a forma en que se reduce habitualmente por parte de urbanitas o mundo rural a unha serie de estereotipos que o que fan simplemente é reducir as persoas a unha visión simplista do outro, non? E que se esquece o que escribiu xa hai medio século Méndez Ferrín en Polvo de Magnolias, a sociedade campesiña que todos temos dentro sin decirlo, ¿no? A Europa campesiña, perdón, dice, la Europa campesiña que todos temos dentro sin decirlo, ¿no? Outro traballo no que abordo tamén esta creatividade popular, por decirlo así, es un traballo que se denominou Casas Doentes, ¿no? Este traballo o que fai un arquivo de fotografías de casas que están deterioradas ao longo de todo o mundo rural, e incluso tamén algunhas do mundo urbano, pero fundamentalmente do mundo rural. Son casas sin arquitectos, son casas feitas ás veces de forma comunal, onde toda a xente do lugar contribuía para meter a planchada, por exemplo, e despois o artesano de cada un dos oficios contribuía ou se le encargaba o traballo, pero sin haber unha dirección ni de arquitectos, ni de aparelladores, e na maioría deles nin planos había siquiera, nin permisos, por suposto. Sin embargo, en cuanto analizamos estas casas, vemos que teñen unha gran funcionalidade, é dicir, que están pensadas para resolver os problemas que teñen esas persoas que os van a habitar, os materiales que se usan están en concordancia cos materiales propios do entorno, a orientación é unha orientación sempre moi pensada en función do sol, en función dos ventos, e cando analizamos as casas de agora que se fan polo mundo rural, que si teñen arquitectos, ás veces incluso varios arquitectos, que en moitas das ocasións ni siquiera pisaron o sitio onde está a casa, vemos que resulta que nos chaman a atención ás veces porque son a única do poblado que está mal orientada e que incluso os materiales que se usan non teñen nada que ver cos materiales propios da zona. En isto non solamente teñen culpa os arquitectos, sino a desinformación e podemos decir a falta de cultura da xente que encarga os proxectos. Son casas doentes, gústame usar a polisemia nos títulos, son doentes porque están tan feridas, están a punto de morrer, se non se curan. E, por outro lado, a palabra doente ten outro significado, que é el cabreado, non? Porque o que pretendo con esta serie é un axuste de contas coa arquitectura contemporánea, coa maioría da arquitectura que está a facer, neste caso concreto, por exemplo, estamos a falar do mundo rural, que salvo excepciones que obviamente as hai, pois é unha arquitectura que non ten comparación coa que se fixo en outros tempos, en donde os medios pois, eran ínfimos con respecto aos medios que podemos dispor hoxe en día. Son moi variadas, hainas de todo tipo, hai dende influencias de la emigración, los indianos, hasta outros estilos pois, completamente diversos. Antes falaba, Carme, falaba da presencia, non? Da presencia do autor. Neste caso concreto, eu, na maioría das miñas obras, me movo polo contrario, non? A non presencia como estilo, se quer. É dicir, o estilo documental, que normalmente se caracteriza por eso. É dicir, que a imaxe fotográfica teña todo o protagonismo e que, cando unha persona está mirando esa imaxe, que non pense na persona que a tomou e os criterios que levou a tomala, sino que se centre na propia, neste caso concreto, na propia casa. Na casa indiana, neste caso, que está pues, derrotada, podemos ver medio destruída polo paso do tempo. Pero aparte de todas esas funcionalidades que tiñan esta arquitectura que hoxe non ten, a maioría da arquitectura que se fai, aparte de eso teñen unha armonía, estéticamente son moi interesantes. Este é o libro que publiquei e a hora de expoñelo
este traballo, pois contemplaba ese concepto da acumulación que ten o arquivo, a reiteración, non? Esta é unha montaxe que fixe na Fundación Barrié cando se expuxo aquí na cidade de Vigo, e esta outra tamén desa mesma exposición, non? Entón, me interesa non a tipoloxía, como os Becher, é dicir, evidentemente que pode haber certa característica tipolóxica, pero aquí a mí o que me interesa é outras cosas diferentes, non? Esta foi unha montaxe que fixen tamén na Fundación Barrié aquí en Vigo, depois tamén a repetí na Fundación Barrié da Coruña, que era unha montaxe multimedia en donde había 4 pantallas, creo que teñan 4 metros por 4 metros cada unha delas, e estaban proxectando imágenes de forma continua e dunha forma aleatoria, quer decir que non levaban sempre o mesmo orden de cambiar imaxen. Eran alrededor de 300 imágenes as que se proxectaban. Aquí vemos tamén claramente como está o concepto de arquivo, de acumulación de elementos. Había unha banda sonora que eran os ruidos que poderían existir, os sonidos que poderían existir onde estaban esas casas. Un coche que pasaba, a choiva, o vento, un can que ladraba. E con isto, o que pretendía é que cando a persona se situara aquí, pois se sentira un pouco como se sinte cando viaxa por Galicia e se topa un espacio onde hai casas doentes, cosa que sucede en todas as lugares, en todas as aldeas, nas vilas e incluso nas propias cidades. Pero este concepto de acumulación non só o uso en esa exposición en casas doentes, este é outro traballo moi diferente, un traballo que se chamaba Derradeira Sesión, que era sobre o cine como actividade lúdica colectiva, lo que pasou no século XX, fundamentalmente na segunda metade do século XX. Entón, unha das partes que tiña a exposición era todo un político formado por 63 imaxes que eran fachadas de cines. Eran fotografías que podían ser ampliadas en gran tamaño, pero que eu preferín ampliarla nese tamaño, fuxindo dos formatos museísticos del dibón ou del aluminio ou da caixa de luz e pegarlos sobre cartón e con unos remaches colgalos na parede como se colgaban as carteleras de cine antes nos cines. Entón, neste sentido, me interesaba apropiarme desa forma de mostrar as imágenes que no pasado tiñan os cines. Volvemos a ver outra vez a acumulación de elementos tan característica dos arquivos. Bien, isto pertenece a outro proxecto, un proxecto mínimo, non chegou a facer libros, unha serie moi pequena, que se chama Ti vai facendo. Un pouco responde a situación actual, é dicir, de cando unha persona quere edificar en un sitio que non pode, en principio o alcalde ou o concelleiro e tal dice que non é posible, pero ao final, moito que insiste, o político pensa que son os votos de toda a familia e acaba dicindo que ti vai facendo. Bueno, eso é un pouco a situación a que nos leva de desorganización completa do campo. E, bueno, a desorganización tamén se debe, obviamente, a la desestructuración que hai de todo o modo productivo e que non se produciu normalmente unha transformación do que era unha forma, digamos, precapitalista de funcionar a lo que podría ser unha forma moito máis actual e que tendría que basearse en outros parámetros, como é a introducción de la máquina e miles de cousas. Bien, isto se debe en parte, esta desestructuración do campo, débese en parte a que non haxa unhas leyes, que non haxa uns planes de urbanismo, que non este claramente legislado e que se cumpla a legislación, porque a veces existe pero non se cumple, pero ao mesmo tempo tamén non hai que caer en un populismo demagóxico. Ao mesmo tempo tamén hai que botar e analizar, é dicir, a forma de comportarse os ciudadanos tamén, É dicir, que a hora da verdade tamén non son nada respetuosos, ou non somos nada respetuosos co medio ambiente. E isto, o co territorio, e isto débese á falta de cultura, de falta de educación neste sentido. Entonces, aí sí que se nota un baleiro tamén estrutural que nos programas educativos, que na propia educación non se contemple unha formación estética práctica, é dicir, que leve a analizar
cunha visión un pouco crítica lo que se está facendo e a producir, neste caso concreto, ubicacións de casas en uns sentidos que non tengan este deterioro con respecto ao territorio que poden tener estas casas. Así vemos como de repente en terrenos que eran de producción agrícola, bumba, pois se mete un chalé, non? Eso antes non se lle ocurría facer a ninguén porque se alguén metía a casa na leira onde producía, despois de que se iba a alimentar. Moitas destas casas incluso son produto dunha irracionalidade moi grande porque se construyen e aí quedan. E bueno, teño constatado casos de xente que está emigrada en Suiza e fai unha casa de varios pisos para os fillos, cando os fillos en aquel momento teñen a mellor 2 ou 3 anos. Depois chega a verdade e os fillos nin viven ali e entonces as casas se convirten en ruínas rapidamente. Non solamente fixen imágenes, sino que tamén fixen algún vídeo para darlle un pouco de movimento. Eu, máis que vídeo, chamolle fotografías con tempo, porque, dende o punto de vista do vídeo, non teñen ningún tipo de uso das variables que pode tener o vídeo, sino simplemente me parecía que o movimento, o tempo, era unha cosa que lle daba valor a estos obxectos e isto me levou a facer unhas pequenas filmacións de algunos destes espantallos. Poñevos. Bueno, estou cortándolos, poñendo simplemente un pouco deles. Bueno, procurei ser bastante breve para deixar tempo ao coloquio despois, que creo que pode ser o máis interesante. Ben, pois entón, cando queiras, Lara, se queres comenzar, logo comentamos. Perdón, Manuel, cando poidas deixa de compartir pantalla para... Sí. E miro compartir pantalla, deja de, aquí se deja, ¿no? Arriba, sí. Perfecto. Aí está. Perfecto. Moi ben, pois entón falo vos eu. Nada, en primeiro lugar, pois moitísimas grazas por este convite. A verdade é que teño que confesar que me sinto un pouco dinosauria, porque, bueno, veño a falar eu traballo con arquivos históricos, non? Entón, pois non teñen moito que ver, non, co que estamos así falando, aínda que, bueno, igual no fondo teñen moito máis do que poda parecer, non? E tamén porque é a primeira vez que falo así nun formato virtual, entón non sabía que se podía compartir pantalla, nin preparei ninguna presentación, así que, mira, xa para a próxima o teño aprendido, non? Entón, moitas grazas, porque é como un reto para min, non? Traervos aquí un pouco o que é o meu traballo e que vos resulte de interese e aprender novos formatos de
comunicación e de encontro, non? Con todo o que está pasando. Entón, eu como comentaba o compañero na presentación, fago investigación histórica dirixida a comunidades de montes veciñais en Mancomún. Creo que é moi acaído falar disto, porque eu creo que as comunidades de montes veciñais en Mancomún no presente nos traen a esencia do que é o sentido comunitario e do que é o sentido de vinculación colectiva co territorio, non? E isto sostido ao longo do tempo, non? Un proceso de longa duración, e creo que aí temos moitas aprendizaxes que son moi necesarias e moi útiles para o noso presente e tamén para repensarnos, non? De cara ao futuro, non? É unha memoria na que vale moito a pena bucear, que está casi toda por recuperar, non? Que hai moito traballo por facer para poder chegar a ela e que nos pode aportar moito, non? O meu proxecto profesional chamase Mulime, o Monte ten Memoria. Mulime é unha palabra que, bueno, algunhas de vos coñeceredes, non? Que significa como un termo que é eso que vas a apañar o monte, eso que se iba a apañar o monte, non? O toxo, os fentos, para facer a cama do gando, para estercar a corte, que se iba mesturando cos excrementos e eso producía o que era o estrume, non? E co que se fertilizaba a terra, que era fundamental, non? Era como a fonte de fertilización do que era dos cultivos, non? Da agricultura fundamental. E para min é bonito facer ese paralelismo, non? Da necesidade de ir á historia, de ir á memoria, a apañar todo iso que nos poda servir para alimentar e para fertilizar as comunidades, non? O sentido colectivo, a identidade común e nutrirnos, non? A nivel máis colectivo, non? Es para que ese sentimento de identidade común pois teña máis forza, non? E, bueno, nesa dirección, pois traballo con comunidades de montes veciñais en Mancomún e do que se trata no traballo é de meterme en arquivos históricos e bucear para intentar ir recuperando documentación que vaya reconstruindo o proceso histórico desa comunidade ao longo do tempo, non? E este tipo de documentación pois pode ser moi útil e pode traer moita claridade porque a propiedade veciñal é unha propiedade inmemorial e o seu fundamento é o dereito consuetudinario, é dicir, o uso e costume. E o uso e costume ao longo dos tempos, non? Entón, de por sí é un tipo de propiedade indocumentada, non? Entón é importante atopar ou ir localizando documentación indirecta que nos deixa ver un pouco como funcionaba esa comunidade, como se articulaba, que conflictos tiña e como se organizaba ao redor dos montes, non? Entón, cando hai pois conflictos, cando hai preitos, cando hai dificultades, non? No presente, entre, por exemplo, unha comunidade de montes e a outra, ou unha comunidade de montes que quere reivindicar un terreo que era veciñal históricamente, pero que a día de hoxe non está clasificado. Bueno, cando hai todo, ou hai un conflicto con unha mineira, ou hai conflictos deste tipo, pois é moi importante recuperar esa documentación para reconstruir como era esa comunidade no pasado, porque ese dereito consuetudinario é o que lle dá legalidade, por así decirlo, non? É poder demostrar que históricamente era dunha determinada maneira, pois pode ser moi útil para resolver cuestións no presente, non? Porque a propiedade veciñal é imprescriptible. Entón, se foi veciñal no século XVI, por lei tería que seguir sendo veciñal a día de hoxe, non? Entón, bueno, aí está un pouco o meu traballo. E, bueno, onde está esta memoria, non? Eu non, neste sentido tamén non traballo facendo arquivos, sino que traballo como usuaria de arquivos, non? Onde está esta memoria? Pois esta memoria está dispersa, agochada, nos diferentes arquivos históricos institucionais, non? Por exemplo, en función das épocas, pois me movo con uns arquivos ou me movo con outros, non? Por exemplo, se queremos ver o que é a memoria, non? O que queremos ver é a historia do século XVI, XVII, XVIII, non? Como esos momentos
no que a propiedade veciñal, as comunidades veciñais todavía non entrara o Estado liberal no seu proceso de intervención e polo tanto de distorsión, non? E queremos ver como funcionaban mellor, pois esa documentación, pois esa memoria pois se garda, por exemplo, no Arquivo do Reino da Galiza, en formato de preitos, non? Hai centos de preitos relacionados con montes de uso común. O monte era o soporte do sistema agrario, o monte era fundamental, era o eixo da sociedade agraria e gandeira, non? Entón, ao seu redor prodúcese moitísima documentación e prodúcese moitísima, hai moitas tensións tamén, non? Preitos entre comunidades veciñas, polo uso dun determinado territorio, preitos tamén arriba e abaixo, preitos entre as propias sociedades labregas, non? Entre as comunidades veciñais e os grandes poderes que se superpuñan e que querían controlar o territorio, véxase os mosteiros, non? Véxase os condes de Altamira, as casas nobiliarias, non? Que co seu señorío xurisdiccional pretendían tamén acceder ao control do territorio. Entón, aí dáse unha pugna entre o poder veciñal, non? E o poder señorial, non? Entón, todo iso pois, nos dá lugar a unha produción moi importante de preitos ante a Real Audiencia que se conservan a día de hoxe no Arquivo do Reino de Galicia, non? Vendo as imaxes que nos compartía o compañeiro Manuel, non? A verdade que son impresionante todo o que pode transmitir, toda a historia que se transmite, non? Por exemplo, vendo nas casas, sentíame un pouco como cando vou a este arquivo e vexo os preitos, non? Que son como documentos enormes, non? Con moi destruídos, moi desgastados, cunhas letras ás veces casi imposibles de descifrar, teñen un punto de inaccesibilidade, non? De perda, de abandono, e ao mesmo tempo nos están dicindo tantas cousas que é como, bueno, a mí me emociona moito este traballo, non? Por momentos, non? E sentía así un pouco, bueno, por facer un paralelismo, non? Sentía como esas casas abandonadas, non? Como esa sensación. E, bueno, outro tipo de documentación son os protocolos notariais, non? Que eran esos momentos nos que se iba a facer un acordo, a facer unha concordia ou que fose diante dun notario, entón tamén rastrexando aí nos aparece falando a comunidade veciñal sobre o que lle está pasando, non? Entón tamén é documentación moi interesante, documentación que tamén está nos arquivos históricos provinciais. E, bueno, está o catastro do Marqués de Ensenada, que tamén é unha documentación que tamén está feita dende as institucións, non? Tamén dende o poder, porque quere intentar controlar o territorio para impoñer o que é un imposto, pero que tamén nos deixa ver bastante información, non? Esta documentación, claro, o que é indirecta e nela temos que ter en conta, cando nos achegamos a ela, que hai que ler que hai que saber lela, non? E que hai que ler entre liñas, porque o que é a cultura social, non? Labrega, veciñal, dese momento é oral, non? O que nos chega, pois eso, é documentación que o seu proceso de produción, pois moitas veces está moi mediatizada polos grandes poderes, non? Que a que utiliza a linguaxe escrita, é a linguaxe do poder, non? Entón, bueno, aí hai un salto que hai que saber tamén, que hai que saber ver, non? Porque ás veces o que precisamente o que engaña os preitos é quen ten máis poder, quen pode pagar su notario é que ten máis poder, non? Entón, claro, aí sí que eso está mediatizado. As mulleres sistemáticamente desaparecen dese tipo non están presentes nese tipo de documentación, non? Porque a vida cotiá non está nesa documentación, non? Entón, bueno, hai que ver aí como interpretala e como lela, non? Logo, outro tipo de documentación máis contemporánea, máis do século XIX, da creación do Estado liberal, non? O Estado liberal o que intenta é convertir a propiedade veciñal, usurparlo e convertila en pública, en que é propiedade do Estado, non? Entón, invisibiliza totalmente, deixa a propiedade veciñal nun baleiro legal, non? Que provoca moita distorsión no funcionamento das comunidades veciñais no territorio,
e provoca tamén moita resistencia, moitas loitas, e na que se produce tamén, hai tamén produción de documentación pois moi interesante, non? Por un lado, a produción de documentación da propia administración pública, non? As administracións públicas que o que tratan é de, como antes os poderes señoriais, non? Agora o Estado de facerse co control do territorio, non? Entón tamén temos que ter en conta que é documentación que está moi distorsionada e tamén que no proceso unha estrategia de resistencia das comunidades veciñais moitas veces é agochar os montes, agochar a información, é o silencio, é a mentira tamén, sabes? Entón, os que realmente, as persoas, non? As comunidades que realmente están xestionando os territorios, pois, de alguma maneira, intentan impedir que os poderes podan acceder a deslindalos, a describilos, a coñecelos, non? Entón, hai moitas fontes documentais, non? Moitas fontes de montes de utilidade pública, que se chama o catálogo de montes de utilidade pública, que realmente están falando están falando dunha realidade que non coñecen de unha maneira moi parcial e no que hai moita ocultación, non? Como unha estrategia defensiva. E ben, e logo, no século XX, non? Nos atopamos tamén con un proceso que é fundamental para cando falamos de montes veciñais, non? Que todo o proceso de repoboacións forestais e de loita, non? Das comunidades veciñais pola defensa dese tipo de propiedade, non? Porque así como durante as décadas anteriores, non? Dentro do século XIX, se dá unha invisibilización e un valeiro legal do que é a propiedade veciñal, e no momento das repoboacións forestais, cando aí se dá un corte no que é o uso, non? Xa non é o tema legal, sino é o tema do acceso ao monte que é imprescindible para a supervivencia, non? E para o funcionamento das comunidades campesiñas, labregas, non? Entón, ese momento no que o patrimonio forestal do Estado empeza a consorciar os montes cos municipios e coas deputacións provinciais, excluindo a veciñanza para iniciar un proceso de repoboación forestal intensiva, non? Primeiro con piñeiro e despois con eucalipto, creando masas forestais que o que fan é interrumpir e expulsar as comunidades veciñais do territorio, non? Entón, en este momento, como toda esa historia de resistencia que se foi dando, de ocultación, agora estala tamén en enfrontamentos directos, non? En unha loita veciñal por non perder o territorio, non? Por non perder ese acceso ao que era seu, o que era a súa propiedade histórica e inmemorial, non? E entón aí tamén nos atopamos con documentación moi interesante, non? Tanto tamén outra vez xuizos, preitos, queixas ou escritos, non? Da veciñanza firmadas en plenos anos 40, non? En plena ditadura, momento de represión, pois xente que se xunta e que asina con nome e apelidos que está en contra do que está pasando, que lle están quitando o que é seu, non? E que din, por exemplo, en algún documento que me teño atopado que esa usurpación os vai a levar a emigrar ou perecer, que sin monte non poden sobrevivir, non? As comunidades non poden sobrevivir, non? E, e tanto que foi así, non? Todos os procesos de migración dos anos 60 tamén teñen que ver con esta expulsión do territorio, non? Con este cambio de modelo productivo. E aí tamén, nos atopamos con que hai un papel moi importante das mulleres nesas loitas, non? Como en algunhas ocasións teñen un papel ata de vanguarda, non? E se poñen diante en enfrontamentos contra a Guerra Civil, contra os enxeñeiros forestais, contra a xente que está facendo as repoboacións, non? Que poñen o corpo e son incluso penalizadas por iso, non? Hai unha historia aí moi potente tamén de movilización, de loita, e hai moita documentación aí e fundamentalmente hai unha memoria viva aínda a día de hoxe que sería moi necesario recuperar, non? E crear arquivos, non? Porque esa memoria tamén se acaba perdendo. Logo tamén se dá o proceso de evolución dos montes veciñais a nivel legal, non? Nos anos 60,
pois estas loitas e se dá o proceso de clasificación de montes veciñais nos anos 70, non? E aquí tamén, de novo, volve a haber movilizacións sociais e volve a haber loitas, non, articuladas alrededor da Coordinadora de Montes de Pontevedra, non? Porque hai os municipios, hai as forzas vivas que se negan en facer esa devolución ás comunidades veciñais, non? Entón, e ao final consiguen que esos procesos se desenvolvan. Entón, bueno, polo que vemos, para min o interesante de toda esta historia contada así de maneira moi rápida, non? De unha historia de longa duración do que son as comunidades vinculadas a un territorio, non? E é o ver como esta outra forma de como o sentimento de pertenza e o sentimento de propiedade é tan diferente que coñecemos hoxe en día, non? É como a comunidade ou o monte non é algo que te pertence, sino é algo que ti pertences e algo que te trascende ao longo do tempo, non? Te trascende no pasado e ten que trascender cara ao futuro, non? Tes esa responsabilidade de transmitir cara as xeracións que veñen, non? Entón, eu creo que isto é como unha esencia moi potente e que nos pode traer moitas cousas a día de hoxe. Eso, como vos dicía, eu son usuaria de arquivos, non produzo arquivo, non? Entón, eu creo que o interesante de todo isto sería ver como podemos facer para recuperar esta memoria, para traballar a memoria oral moito desas xeracións que aínda conservan, non? Para que non haxa esa ruptura, porque cando hai unha toda esta eu, por exemplo, sinto e vexo, non, cos meus traballos que hai unha memoria viva aínda nas comunidades que ás veces me chama moito a atención, non? Por como se foi transmitindo de xeración en xeración e me contan unha historia e eu acabo atopando a referencia a esa historia na documentación, que é igual unha historia de fai 2 séculos, non? E igual está equivocada a data, igual está equivocado, non é exactamente así, non? Pero sí que o importante da historia se seguiu mantendo, non? E carai, eso é moi importante, non? Esa memoria viva que está dentro das comunidades e que se sigue mantendo. Ainda así que co paso do tempo pois temos eso, o reto de que esa memoria se poda perder, non? Ou de feito, pois coa toponimia moitas veces se ten perdido moito, non? Eu teño localizado un documento moi claro que describe un monte con todos os súas topónimos, microtopónimos e que é de unha riqueza impresionante e as persoas actualmente non recoñecen, son incapaces de recoñecer esa toponimia e de levar eso pois ao monte ou ao mapa, non? Entón, houve un corte na transmisión pois que é unha ferida na memoria que temos, non? Entón, bueno, para intentar abordar esas feridas ou sanalas, pois eu creo que sería moi necesario, moi importante facer traballo de recuperación desa memoria e nese, bueno, o meu traballo está enfocado un pouco por aí, non? E para que non se perda, para rehabilitala, no sentido de que tamén unha memoria que estivo moi deturpada, moi distorsionada e moi maltratada. Cando, pola idea esta da historia oficial que nos trasladou esa mitoloxía ese mito do progreso como, non, que hai que ir sempre cara ao progreso, que nos trouxe o capitalismo, que todo o que está detrás é atraso, que non vale a pena, non? Que as sociedades labregas ou as comunidades veciñais labregas pois eran atrasadas, inmobilistas, atravesadas máis polo sometemento que por outra, non? E, bueno, rachar, creo que cando vamos á memoria atopamos cousas que nos fan rachar con todo iso, non? E vencer esos estereotipos e todos esos prexuizos, non? Con que nos construímos ás veces dende as sociedades máis contemporáneas ou máis urbanas, non? E que nos poden resultar rachar con esos estereotipos e ser capaces de visibilizar e de ver outras cousas, pois eu creo que é moi interesante, non? E, bueno, non sei, ata aquí isto é o que se me ocurre así compartirvos. Creo que podemos seguir falando, se vedes que algo de todo isto pois pode resultar de interese, non? E deixar así tempo para o coloquio, que tamén son as 2, e igual xa
xa estamos cansas. Sí, eu penso que nos podemos dar esa media horiña, non? Que tiñamos programada hasta pechar as 2:30 a sesión desta mañá. Entón, non sei, se queres facer algunha apreciación os tres ou cruzar algunha opinión. Non? Se non fago unha chamada quizáis, porque sei que fago unha chamada directa, porque había outro dos fíos que sabíamos que ou que intuíamos que podía tecer estas tres intervencións, pero no caso de Horacio, pois queda como menos explícito que o fío do territorio e a relación do común co rural, pero visto desde a perspectiva dun unha testemunha como foi el e practicante do todo o movimento da cultura libre, o software libre, que tiña como referencia ideal toda a teoría dos comuns, non? Tamén, incluso. Entón, como tanto Manuel como Lara sí que fixeron esa análise de perspectiva directa sobre o que é o rural, con esa idea, ademais, de perda dunha situación, de unha maneira de entender as propiedades e as relacións veciñais. Pois non sei se Horacio quere introducir a súa perspectiva desde aí. Xa me tocou. Me tocou. Bueno. Non sei. Así sobre a ruralidade. Non sei, se non se che ocorre, non. No, a verdade que, quero decir que eu creo que no caso de escoitar a relación co territorio tiña que ver coa cuestión da paisaxe, non? E a cuestión da identidade, pero non exclusivamente en torno ao rural, non? Inda que falemos de paisaxe e de paisaxe sonora, non nese sentido bucólico do campo, sino máis ben urbano que podía ser Galicia, non? E a relación co territorio, si máis en relación ao que é a identidade, non? En principio, o noso proxecto partía, digamos, dunha pequena pregunta, entre comillas, de investigación, que era si había sons que foran sinais de identidade e de memoria, non? E se había, en un determinado contexto cultural, se podía facer unha, digamos, unha selección de sons que foran identitarios, non? Que en principio para calquera persoa que vive en Galicia e xa ten unha certa idade, pois a resposta é o son do carro, non? Na memoria de moitas persoas do rural está ese queixarse do carro, que é unha das poucas grabacións de campo que si hai nos arquivos sonoros tradicionais, non? Pero que, digamos, dende a contemporaneidade o mellor é máis ampla, non? Tampouco sei se lle dimos resposta a esa pregunta. Eu creo que sí que nos atopamos con múltiples respostas moi interesantes, non? Pero outra vez, a propia pregunta era máis unha pregunta que o seu obxectivo era comezar a falar sobre o sonoro que obter unha resposta clara, non? Eu lembro, por exemplo, os anos que estivemos na Radio Galega, que tiñamos un pequeno un programa, así, un pequeno concurso que facíamos no Tren do Serán. Lembro que as primeiras entrevistas que facíamos semana a semana, o 90% das xentes que propoñían un son para gravar, pois era o carro, eran un pouco así os estereotipos, non? Do que sería un pouco imaginario sonoro galego. E ao cabo dos anos e do tempo, cando a xente chamaba, chegaba a propoñer cousas moi interesantes, non? Eu lembro unha persona da Costa da Morte que nos falou como son identitario da súa vila, a forma de falar da xente cando había vento, porque é unha zona no que o vento fai moito ruido e fai e ven sempre dunha dirección predeterminante, entón hai unha forma da fala particular que ten que ver con ese elevar a voz para superar o vento,
que el consideraba como un son moi identitario da súa propia vila, non? Entón, en torno a ese primeiro imaginario que podía ser un pouco como bucólico e moi simple, o que si conseguimos ao longo do tempo é un nivel de reflexión e concienciación de algo tan ínfimo como pode ser a forma na que varía a fala, se hai vento e se non o hai. Eu creo que era ese un pouco, resume un pouco o propósito do que pretendía o colectivo, non? De chegar a ese nivel de concienciación que unha persoa calquera de unha vila que non ten ningunha relación nin profesional, nin formativa co ámbito sonoro, pois poda facer unha reflexión tan profunda sobre o seu propio contorno sonoro, non? Estou divagando, non sei se estou falando do que me preguntaste. Sí, estaba ben. Non sei se alguna outra persoa... Germán. Sí, hola, nada, moitas gracias polo panel, que foi espectacular. Teño moitísimas cousas na cabeza despois de escoitarvos. Eu teño como dúas preguntas, unha para Manuel Sendón, que non sei onde está, non o vexo. Aí está, perdón, é que cos carriños pequenos móvenseme a xente, e a outra para a Lara. Entón, é moi interesante, Manuel, que como esa colección non de espantallos, de casas doentes, ao final pois está xogando claramente non cunha linguaxe de fantasmas, non? É unha idea de morte, vida moi forte, non? Esas casas antropomórficas, esas figuras non dos traxes tamén moi antropomórficos, hai toda unha cousa non da desaparición humana, que non só a estética documental da desaparición do punto de vista, senón estás falando dun mundo sen xente, as casas que son medio cadáveres, e os espantallos que tamén non hai unha cousa, unha estética da desaparición moi potente. Preguntábame se tiñas algunha reflexión sobre eso. E tamén unha cuestión sobre os espantallos, que a mí unha figura que me interesa moitísimo, vinculada cos fetiches e vinculada tamén cos peleles, e particularmente con toda esa tradición de Antroido, non dos peleles de Antroido, os Don Carnais, o Meco en Santiago, o Rabacholo en Pontevedra, todas esas figuras que se fan, que moitas veces non acaban queimadas tamén, ou acaban a hostis, así, como que hai unha destrucción ritual deses peleles, que moitas veces tamén aparecen nas protestas políticas. Falando tamén de comunais, eu lembro-me na Carballeira de Xanxurxo, en Pontevedra, cando houbera aquel pleito histórico non dos veciños contra a igrexa, colgaran unha serie de espantallos con figura de curas, non? Das árbores e das farolas xunto á estrada, non? Algúns deles colgados polos ovos, non? É algo parecido fixeron os veciños de Vilaboa, non? Entón hai unha tradición veciñal de activación política festiva, non? Dos espantallos, que creo que un fío que uniría, non, a túa conversa e a de Lara. Para Lara, unha preguntiña, a mí interesa moitísimo o tema dos comunais, dos montes comunais no 19, particularmente porque a marca non verbalizada da literatura galega do 19, é dicir, é imposible pensar a obra de Rosalía de Castro sen a loita de defensa do comunal, dos comunais nas terras, e é unha marca totalmente non lida non polos críticos culturais, é dicir, como é a historia máis importante non do campo do sistema productivo galego do 19, pero unha cousa, unha especie de fantasma. E hai unha cousa que medio contaches moi ben, é que a base de todas esas loitas, non, pois finalmente os montes comunais foron quen de resistir na súa meirande parte, non? E Galicia ten un sistema de comunais único no contexto europeo a día de hoxe, non? Entón, a pregunta sería, que marcas dese triunfo quedan no arquivo, non? Porque ao final, non, pois contaches moi ben a historia das resistencias no arquivo, pero decir, que sentido, ou por dicilo de outro xeito, se os comunais tivesen desaparecido, non, que outro tipo de arquivo? Como sería un arquivo da desaparición dos comunais en relación co arquivo da resistencia dos comunais? Non sei se me expliquei con isto, non? Bueno, empezou, non? Bueno, vamos a ver, todo isto obedece tanto casas doentes como pues, os pantallos a unha visión crítica con respecto á situación da sociedade galega, en particular da sociedade galega do mundo rural, non? Esa desarticulación que hai,
y que, bueno, que el futuro, como siga así, mayoritariamente es a destrucción total, ¿no? Dunha forma de vida e tal. Obviamente, ninguén reivindica que se vaya a producir con as formas que se producía antes con el arado romano, que estaba hasta aí moi pouco, co carro de bois e demais, ¿no? Evidentemente que había que actualizar, é dicir, habría que situarlo na contemporaneidade e as posibilidades que pode tener este país, ¿no? Que evidentemente creo que son moi distintas das que se está mostrando na maioría do territorio. Hai espacios en donde sí que tuvo unha evolución positiva, ¿no? Entón, ese axuste de contas, pues nas casas está claro o que decía eu, ¿no? É dicir, é un axuste de contas, casas doentes, con a arquitectura contemporánea, ¿no? Y ver como unas condiciones totalmente más adversas que las de ahora, sin tener una formación técnica específica como se presupón que teñen hoxe en día, eran capaces de facer pues, unos produtos que tiñan unha funcionalidade e incluso que tiñan unha estética distinta, claro. Hoxe acabanse convertindo fantasmas, claro, como tamén os espantallos. Os espantallos é un pouco a figura de fantasma para espantar non solamente os paxaros, sino tamén pues, esas que están aquí no fondo que se ven agora, era para espantar unhas vacas, ¿no? Dunha leira. Entón, neste caso concreto, é unha forma, pues, é un lenguaxe que usan, si queres, tamén, que despois se ve, como puñas de manifesto, en reivindicaciones de diferente estilo, ¿no? Las loitas a mellor contra unha autopista, contra unhas líneas de alta tensión, aparecen monos de obra, aparecen elementos reciclados de outros usos para mostrar desa forma unha protesta pública, ¿no? Entón, a función é totalmente distinta, pero sí enlaza con unha cultura que produce os espantallos e que produce os antroidos e que produce unhas historias. O antroido é unha festa, tal como se vive en Galicia, unha festa claramente campesiña tamén, non ten nada que ver co que pode ser o antroido en Andalucía ou co pode ser o Carnaval de Río de Xaneiro, non? Entón, en este sentido, pues, son manifestacións de unha cultura e de unha relación co territorio totalmente distinta da que en este momento pues, se está vivindo. Non sei se con isto contestei un pouco a pregunta que me facías. Si non sei, Lara, si as... Sí, moi ben. Bueno, en primeiro lugar, quería decirlle, comentar unha cousa do que estaba falando Horacio, que me veu, non, agora, así escoitando, o tema do son, non? E eu creo que é un son que sería como moi referencial, non? No que, cando falamos deste tipo de comunidades veciñais, sería o da campá, non? Porque a través das campás había todo un código de comunicación comunitaria, non? Era o que eran os concellos abertos, que eran as xuntanzas veciñais que se facían ao pé da igrexa, non? Se convocaban a son de campana tañida e así aparecen nos documentos, non? Así aparecen nun documento do século XVI, XVII, non? É a campá como ese elemento de... Cando había un lume, se botaban na campá, non? Bueno, era como eso, é un elemento de... Se creaba un código de comunicación comunitaria. Entón, eu creo que a campá, non, pode materializar moito iso. E, de feito, pois, ás veces nas aldeas a xente se queixa de cando se mecanizou o tema das campás, ahora, non? Que xa non vai a persoa que vai a tocar, non? Bueno, porque aí hai unha perda, non? Ou, por exemplo, nas zonas máis de cara a León, non? Onde o tema dos concellos abertos aínda sigue algo vivo e que tivo moita forza, se negociaba coa igrexa e o acceso á campá, ao campanario, era a través dunhas escaleiras exteriores, porque a igrexa era do cura, pero a campá era dos veciños, non? Que eran que nos apagaban e tal. Por qué? Porque era o seu elemento de comunicación, non? Entón, bueno, creo que o son das campás pode ser moi interesante, non? E logo, en relación ao que comentaban a pregunta que me fixo Xermán, creo, quedoume pensando, non? É moi interesante. Cales son os documentos ou como aparecen nos arquivos o que é o triunfo, e agora me gustaría falar do concepto de triunfo. Bueno, pois sería a documentación, por exemplo, das sentencias e da toda a xurisprudencia que se creou a favor das comunidades veciñais, non? E que foi moita, e estou pensando concretamente nun caso, que é o caso de Mercurín, nunha loita contra as repoboacións forestais no Monte Inxerio, que foi protagonizada por un grupo de mulleres que subiron ao monte
e que votaron co que tiñan, non? Cos buciños, cos sachos, os enxeñeiros e a xente que estaba traballando na recuperación forestal. As mulleres foron acusadas, hubo un xuizo, foron condenadas e hubo unha sentencia na Audiencia Territorial da Coruña cando apelaron que as absolve e que recoñece que estaban defendendo algo que era fundamental para manter a vida na súa comunidade, non? Pois unha sentencia deste tipo pois é un documento, non? Dese triunfo, desa lógica. E tamén pois a documentación da propia clasificación veciñal dos montes, non? Dos tribunais provinciais de montes coas súas actas de clasificación na que identifican os montes e ya devolven a veciñanza, non? Bueno, pois eso sería esa documentación do triunfo. Logo, eu o que me gustaría reflexionar ou meter aquí como, que pode ser interesante é ata que punto foi ou non un triunfo, non? É dicir, a propiedade veciñal volveu ás mans das comunidades e eso é moi importante, non? E a nivel legal foi recoñecida, pero tamén porque o que interesaba nese momento era protexer e seguir impulsando o proceso de repoblación forestal, non? E iso é o que había que salvar. Entón, o que se fixo foi facer partícipes as comunidades dese proceso, non? Pero o proceso seguiu adiante, o cambio de modelo productivo seguiu adiante e a ruptura do vínculo da comunidade co territorio tamén seguiu adiante, non? Porque non te relacionas da mesma maneira un territorio no que vives, no que usas, que necesitas, non? Co que traballas, que está integrado no teu día a día, con outro pois que está aí, que a súa xestión ás veces está pois delegada a empresas, non? Para a súa explotación forestal. Bueno, pois houve un cambio, non? Nesa forma de relacionarse co territorio. Entón, sí, podemos falar de triunfo, podemos falar de que cousas que se gañaron, cousas que se perderon, non? E entón aí eu creo que non hai mellor arquivo que a propia paisaxe, non? Se tiveramos unha foto que as temos, non? Vemos o catastro americano, non? O catastro dos anos 50 e vemos os montes daquela e os vemos a día de hoxe, non? E vemos a monocultura, o monocultivo que temos de eucaliptos e, non ten nada que ver, non? Entón a paisaxe pois tamén nos pode servir como unha mostra dese fracaso. Non sei, creo que é unha idea interesante. Entón, creo que non contestei moi ben a pregunta, pero... Sí, me contestaches perfectamente, non? Pero eu, simplemente como que me parece moi interesante, non? Entendo, claro, evidentemente esa complexidade, pero que nun contexto, digamos, de crise ecolóxica, que estea aínda intacta a estructura de comunais, permite que o mellor en 30 anos cambie de novo o modelo productivo de monte, cousa que non pasaría se esa propiedade se tivese perdido. Entón, entendo ben, digamos, non, que en parte, digamos, simplemente coller un cacho da súa parte do pastel, pero que hai un potencial utópico que non é nada deseñable. Totalmente de acordo, e non tan utópico, que xa está pasando. Xa hai comunidades veciñais con outros modelos productivos e con outras inquietudes, reconstruindo outro tipo de vínculos co territorio, non? E por iso é tan importante recuperar a memoria, para que, darnos conta que había outro tipo de relación co territorio, que era posible, que foi posible, que era sustentable, que podemos volver a facelo, non? E xa está pasando, entón, sí. Gracias. Ben, creo que Isabela pediu a palabra para facer alguna consideración ou pregunta. Isabela. Sí, está semendo internet, non sei se vou desaparecer en calquera momento, pero, é super interesante. Isabela, podes intentar pasala polo chat? Sí, porque parece que non ten... Agora mesmo perdemos a Muchísimas conexión. preguntas, pero vou intentar ser así super concreta. Se non, vou non levar ao salón.
Non sei se así me escoitades ou non. Agora sí, parece que vai ben, Vale. perfecto. Nada, pois eu tiña unha pregunta para Horacio. Creo que nese esquema fantástico que realizou, lanzaches como unha palabra que era, ou como unha reflexión que era sociedade posarquivística. Pareceume fantástico, como que para reflexionar moito, porque no tema da teoría da imaxe tamén se fala moito do tema da acumulación de imaxes. Como que temos un convite a registrar continuamente momentos, pero que non nos levan a nada, nin sequera a volver a eles, ou incluso como que hai plataformas que converten eses momentos que registras en algo efémeros que xa non podes volver ou cousas así, que caducan. Entón, como que hai unha pulsión agora contemporánea a relacionarnos co arquivo casi de un xeito perverso, como, bueno, non sei, quería preguntarche a ti que opinas, porque no esquema ese como que acompañaches moito a tua investigación cos procesos de digitalización. Entón, bueno, como que me parece moi interesante o que apuntaches, e tamén polo que dicías de que todo está abogado a digitalizarse como se fose a salvación, pero eu tamén concordo contigo en que ao final o que nos vai salvar casi é o formato físico, tanto como puxo a compañeira Carme dun contedor que sae ao encontro de persoas para partillar experiencias, ou unha peza documental que poides facer para levar a un cinema e aí crear un encontro e un espazo de debate, ou un catálogo como o final que fixemos en Ribadavia, que acumulas aí todas esas imaxes e toda esa investigación historiográfica e podes movelo en bibliotecas ou que sexa, sabes? Ou seja, que para min que apuntaches claves que foron geniais. E despois, bueno, lanzo vos a pregunta e despois xa me calo eu, por sempre. Despois, co que dixo Manuel, tamén lin unha investigación que trataba sobre o feísmo galego, que tamén iba na liña desa dignificación do país no sentido de que facía como un seguimento da palabra feísmo, de onde saía, moi ligada aos medios de comunicación para deslegitimar o rural e todas as súas dinámicas. Vou poñer aquí no chat, que é fantástico. E entón facían un seguimento pois diso, de todos os elementos de reciclaxe, de autoxestión, de reutilización no rural. E bueno, iso, que seguía un pouco a túa liña de traballo, de con que ollada miramos ao rural e a que interés responde ese suposto feísmo. Co das casas tamén fala esa investigación, bueno, deixo-volo aí. A Lara tamén lle quería preguntar si neses arquivos que consultou atopou mostras de resistencia de mulleres, no sentido de en prensa ou en algún documento do goberno civil, constancia de que as mulleres facían resistencia á hora de defender as súas terras, porque en Ribadavia sí que nos arquivos como que atopei algunhas referencias de mulleres que plantaban cara a Guardia Civil cando lle iban a quitar as terras para facer os encoros. Entón, por se ti tamén atopaches algo así nese eido. E xa está. Apago o micro. Non sei como empezamos. Empezo eu. Sí, como que irades, sí. Nada, se queres supoño facer que tiñas en mente en canto que falabas de a idea da posfotografía no texto da Furia das Imaxes de Foncuberta, imagino, non? Que como unha referencia moi interesante a hora de toda a reflexión do fenómeno posfotográfico. No tema de digitalización, o mellor era un pouco largo, pero despois vos paso polo chat un enlace a unha charla que fixemos precisamente en Ibermuseos. Nós naquela charla plantexábamos un pouco esa idea da salvación na vía do que sería a reproductibilidade e da copia, non? Facíamos como unha especie de
de defensa da copia, do fake, do duplicado, e o que propoñíamos é que realmente o obxectivo final do arquivo non debería ser a preservación mesma dos documentos, sino a súa duplicación, replicación e, sobre todo, transformación, non? Que eso enlaza un pouco co que comentaba Daniel do mancomún e da lógica do software libre, non? O mellor, digamos, o futuro do mancomún é precisamente esa transformación dunhas lóxicas que veñen de modos de vida que desaparecen en outras lóxicas que copian as lóxicas anteriores e que son de outro contexto, non? Esa idea como na transformación, na copia, na replicación e na repetición, algo vai conservándose e que realmente esa réplica a que realmente preserva, digamos, a esencia daquilo que queremos preservar, non? E facíamos un pouco esa defensa da copia frente ao original, non? Que en términos de museística e de arquivística o mellor sería un pouco como contradictorio, non? E en relación á digitalización e ao exceso, evidentemente, dunha perspectiva digital, a cuestión do exceso é evidente, non? Dende que se comeza a produción digital, a produción de contidos multiplícase exponencialmente e cando ves as curvas daste conta que nos últimos anos producese máis contido que en toda a historia da humanidade. Entón, realmente, esa sobreabundancia, o exceso de información, de contidos, de arquivos, é un signo do tempo que evidentemente hai que enfrontar de algún modo, non? Non sei se a cuestión é a selección ou o acceso ou como, non? Hai unha vía, ten que ver evidentemente ca inteligencia artificial, pero non sei se é unha vía distópica ou utópica. Pode ser as dúas cousas, non? Quer decir, todo o que ten que ver con como poden os ordenadores manexar e traballar cos arquivos. Por ser así moi rápido, que tampouco temos moito tempo. E por último, en relación ás campás que comentaba, hai moitísimo traballo, simplemente por subliñar dous. Hai un colectivo en Galicia que se chama Os Chichisos, que leva moitos anos facendo un traballo de recolleita de toques de campana, que efectivamente recolle non só toques sacros, sino toques de chamada ao traballo comunitario, de incendio, de un montón de toques que eran da propia comunidade, e incluso en relación a isto mesmo traballo que fas ti un pouco de búsqueda nos pleitos e tal, é moi gracioso ver como en determinadas épocas houve moitos pleitos sobre as campanas, porque a propia son da campana marcaba o territorio e cando a campana dunha igrexa sonaba no territorio que correspondía a outra igrexa, se producían pleitos para pedirles que lle baixaran o tono e escoitaran, non? E o propio territorio viña definido por ata onde chega o son desa campana corresponde a unha determinada vila e cando chega o son de outra campana corresponde a outra. E efectivamente é un dos elementos nos que traballamos moito, non? Por poñer así un pouco lembranza de algunhas grabacións que conservábamos con certo cariño, pois un toque de campás a fuego xusto aquel ano, aquel verán dos incendios, que eu creo que todo o mundo recorda, pois algunhas grabacións que había no mapa eran toques a fuego dese mesmo verán. Non sei se Lara ou Manuel, que tiades tamén a interpelación de Sabela. Bueno, con respecto ao feísmo, o que decía Sabela é totalmente certo, non? É dicir, neste caso concreto, cando un xornal empeza a falar de feísmo e empeza a poñer estas fotos completamente ridiculizantes da forma de comportarse o campesiño, pois isto xenera unha mentalidade colectiva, é dicir, xenera unha colonización mental que fai que todo o mundo reproduzca ese esquema e que acabe falando de feísmo e que acabe, que é o máis peligroso, mirando toda esta serie de cosas dende esa perspectiva, ¿no? Eso es evidente. Y bueno, pues en el caso concreto de lo que es el territorio, ten tamén a súa correspondencia con moitas das imaxes que se publican dos habitantes, ¿no? É dicir, el clásico labrego, ¿no? Antes, la visión del urbanita con respecto al mundo labrego, do cual él tamén procedía en unha ou dúas generaciones, pues era
a señora co pano de negro, toda enrugada, o home mal afeitado, cunha pucha, co cabicha medio mamada nos beizos, tal. E, bueno, e iso ahora que se cambiou, e que se cambiou. Pois, outra unha visión tamén ridiculizante, dese outro, porque en definitiva é unha visión do outro, que se trata, bueno, de misturar de unha forma, pues, bastante ridícula os aspectos da sociedade industrial e os aspectos propios de la sociedad campesina, ¿no? Entonces, o equivalente aquí, pues es el rollo de los somiers, de los maceteros y de toda esta historia. Bien, como siempre, hay una reacción a todo esto, ¿no? Hay tanto arquitectos que se posicionan, el grupo de Recosfera, es decir, arquitectos novos de Coruña, a través das redes se poden ver cosas deles, ou non tan novos como Manuel Gallego, en algunhas das declaraciones era moi claro, falando sobre isto, ou un profesor que é galego, pero, bueno, creo que é galego porque non o coñezo, pero que estaba en unha escola de arquitectura fora de aquí, que ten un blog, o blog de Farina, en donde tamén fala de toda esta serie de cosas dun xeito moi claro, ¿no? A diferencia é que, bueno, pues aquí os arquitectos falan dentro do propio campo, ¿no? O que decía eu antes, eu non pertenezco, non son unha voz dese campo, non son unha voz do campo de arquitectura, ni son un antropólogo para falar dos espantallos dende un punto de vista antropolóxico, ¿no? Sino que eu o que fago é unha obra que reflexiona sobre eso, é dicir, o meu espacio de traballo, o meu campo de traballo é totalmente distinto. Eso non quer decir que non teña interés para os arquitectos ou para os antropólogos, que creo que sí o ten. Moi ben, pois contesta si queres ti, Lara, e logo non sei que esa outra consideración así importante que facer, pois deixamos por aquí, se queredes, vale? Bueno, pois nada, grazas pola pregunta, Sabela, eu creo que é moi importante porque é algo sobre o que temos que, eu creo que sobre o que hai que investigar moito aínda, non? E hai un traballo, Araceli Freire fixo a súa tese doutoral sobre o tema da participación das mulleres na resistencia veciñal contra as repoboacións forestais, non? Eduardo Rico Boquete e ela foron un pouco que seguiron así algunhas pistas e foron identificando pois moitos momentos, sobre todo nesa época, non? Na época dos anos 50, 60, non? Das loitas contra as repoboacións forestais, na que as mulleres emerxen en primeira liña como vanguarda e se poñen en frente da Garda Civil, en frente do que comentaba antes, non? Para intentar paralizar ese traballo de usurpación do monte, non? Teñen ese sentimento colectivo e ese sentimento de que están totalmente legitimadas para frenar e para enfrentarse corpo a corpo e intentar paralizar o que é a usurpación de que entenden do que é seu, non? Eu creo que é moi importante porque nos axuda tamén a romper estereotipos de xénero, neste caso, non? Non só, eu creo que as mulleres labregas teñen aí como a tripla opresión, non? De mulleres, rurais, non? Labregas, non? Pois rompe isto todo tipo de estereotipos, non? E as vemos aí ao pé do cañón defendendo o que consideran que é seu e defendendo, dende o meu punto de vista, outra forma de entender o mundo, outra forma de entender a relación co territorio, non? Que falábamos antes, porque o fan dende un sentimento, son como dende un sentimento de comunidade moi forte, non? E de defensa do comunitario, e defensa da reproducción da vida, non? Porque o defenden porque nese momento, sin ese monte, a alimentación, o coidado, o que a reproducción das sociedades veciñais labregas non podería continuar, non? E non puido continuar. E, de feito, por eso saltan aí un pouco a palestra, non? Entón, eu creo que nos están ensinando, de alguma maneira, pois outra forma, outra visión, non? E outra lógica de vincularnos co territorio, de producir, de entender o que é a comunidade, non? E creo que pois é unha memoria moi valiosa e que está aí por investigar tamén, está por facer. O micro, Dani. Sí, perdón. A non ser que haxa algunha outra consideración que queirades facer, deixamos a sesión por aquí.
ojalá pudiéramos comer xuntos, pero bueno, cada un nos sentiremos acompañados nos nosos propios espacios domésticos con esas condicións e regresamos ás 4, vale, tal como está marcado no programa. Veña, bo proveito a todos e bo descanso.